Rocío, que? fito histórico na hora galega. Feito histórico tampouco, non? Fito histórico porque primeira vez que temos público na hora galega. Ai, eso sí. Eu teño que levantar? Ah. Porque che vou enseñar ao público. Ah, menos mal. Señoras e señores. Pero trouxemos entón o bocadillo da merenda para darlle ao público, non sei, un refresco, un algo. Temos envexa do quen anda aí do prato, que teñen sempre un público aí super majo, maravilloso. E nós levamos pedindo público na hora galega. E as nosas plegarias foron escoitadas. Hai que ir darlle xa benvida, home. Pero que... Ai, amoriños, di que sí. Dios mío. Pois aí os temos, aí non me meto diante de ti, ó. A ti, de verdad, tes un barrijón que non che fai xustiza. Eu aí teño gases, Ti, non dixetes ben a cenador. Que tal, Espiño? Como estamos, tocayo? Pois xa Véxote mantido, carai. aquí con Rocío. Andas lle dando aos cocidos. E logo estes mecos. Estes mecos, home, por favor, pero que xa sabes que estamos no Entroido, nos encanta nos ir a Meira, xa fomos o ano pasado ali. Fan uns mecos, oiches, póñenos por toda a vila, e claro, despois queimanos, a mí é o que máis pena me dá, pero polo de agora están os mecos aí a tope. Así que, Fátima, ti que estás ali, nós aquí con nosos mecos, a ver se estos pasan o nivel para ir aí a Meira a poñelos polas rúas.